Os 4 con a máxima condensación de ideas. Condensado xa vamos. A ver, bueno, é unha pena que se nos vaya a saltar o tema do turismo, porque realmente a mí me interesa moito. Este tipo de debates son inabarcables, pido perdón por eso, pero decir, somos, tenemos o tempo que temos. Decía que era unha pena que se fuera a evitar, bueno, a soslayar o tema do turismo, do comercio, da cultura e do deporte, porque no turismo entraríamos unha das nosas temas, que era o desenrolo do rural, e o desenrolo do rural aquí estaría basicamente moi ligado ao turismo. Francamente, sería unha das cousas máis importantes. Non é o mismo o turismo rural que o turismo no rural. O turismo rural foi todo isto que fixeron aí agora, que foi coller un hotel que non no rural e morrer de asco, porque total iso non é o sistema. O sistema é desenvolver o rural e aproveitar unha parte das, digamos, habitacións dunha granxa así para turistas. Podríamos explicar como era o sistema do turismo rural. O turismo rural non é o que se está a facer, por eso fracasou e nosotros pretendíamos facelo. Pero bueno, vamos a obviar ese tema. É unha pena porque é un dos grandes cabalos de batalla, o desenvolver do rural. Sin o rural non vamos a ningún lado. Aquí, francamente, nos guste ou non, vamos a vivir con eso. Pero vamos ás políticas de bienestar social. Bueno, en principio nosotros pensamos que a política de bienestar social conforma unha macroárea onde se poden integrar políticas de emprego, políticas de vivienda, de educación, de mocidade, de sanidade e de desenvolvemento sostible. Pero para ser breves, en todo caso, vamos a decir que sobre os maiores intentaremos formar ou desenvolver programas de preparación para a xubilación, facilitando tamén a participación das persoas maiores nas dinámicas sociais. Organizaremos e apoyaremos actividades que contribuyan ao bienestar físico das persoas maiores. Crearemos un programa municipal de fomento do alugueiro, o mismo que estábamos dicindo antes. Constituiremos tamén prever a existencia de vivendas protegidas sobre o régimen de aluguer, porque realmente isto é, en este xime entran, na política social entra todo. Si queres a políticas máis exactas, máis estrictas, bueno, realizaremos un censo de persoas maiores, porque son políticas serias. O censo de persoas maiores, que tamén propón a Riada, porque é unha cousa que ademais salía no programa do Gañerado 2011, é unha cuestión que tamén está a facer ahora mismo o Sergas, porque é unha única forma de controlar que unha persona maior que vive soa nos períodos de grandes distorsións térmicas, por exemplo, grandes fríos ou grandes calores, non teñan un problema sanitario e simplemente padezcan as consecuencias irremediables. O censo de persoas maiores nos permite controlar a súa situación sanitaria e a súa situación social. Entonces, aparte de eso, crearemos un fondo municipal para a axuda económica. Nosotros intentaremos con eso axudar a persoas e familias en situación de pobreza para financiar e, en caso necesario, parte dos gastos normais de enerxía e servicios básicos fogar o aluguer. Promoveremos tamén a integración social das persoas con discapacidade e crearemos unha oficina municipal de migracións. Isto é unha cuestión necesaria, ¿no? Para proporcionar información, dereitos en materia educativa e sanitaria, procedimentos para acceder a servicios determinados, facilitar trámites e promover iniciativas en colaboración con a administración autonómica que faciliten a inserción laboral e cultural do colectivo. Tamén promoveremos a formación en temas de migración do personal dos servicios sociais. Facilitaremos a información ás comunidades galegas de migración para dar a coñecer os programas de axuda para o retorno. Deseñaremos e aplicaremos programas de transición para a integración de migrantes, coñecemento e adaptabilidade á vida e ao concello, acompañamento na xestión de trámites, formación en lingua e cultura galega. Deseñaremos políticas de sensibilización social. Propiciaremos a realización de estudios locais sobre migración. Facilitaremos o acceso dos fillos e as fillas de migrantes ás escolas infantís e as axudas á escolarización. Facilitaremos o acceso dos e das migrantes a programas de educación para adultos. E facilitaremos o asesoramento e organización ás plataformas de migrantes retornados. Ahora mismo sabedes que teñen unha serie de problemas tamén por estar relacionadas con a migración. Unha oficina sobre migración non é só unha oficina sobre inmigración, sobre migración e inmigración, e migrantes retornados. Vai concluir, por favor. Pois concluyo. Eu, en políticas sociales, quero facer propostas concretas. Nos como primeiro ese si podemos